Ola, cascarilleiros. Posiblemente máis dunha vez vos vistes na situación de ter que escribir senón ou senón e non ter moi claro cal tiñades que utilizar en cada momento. É un erro bastante habitual, mais eu confío que cun pequeno truco que vos darei neste vídeo poidades resolver esa dúbida e non cometer máis este erro. Para iso é importante que poidamos distinguir estas dúas expresións. En primeiro lugar, temos senón, que son dúas palabras diferentes, das que unha é unha partícula comparativa, xa que senón é a negación dunha oración subordinada condicional. Se non chamas, non saberás quen é. Polo tanto, ao ser dúas palabras e unha delas ser unha partícula negativa, sempre podemos eliminar o non sen que a frase perda gramaticalmente a súa coherencia. Polo tanto, sen ese non, seguiremos a ter unha frase correcta. Polo que respecta a senón, é unha conxunción e, polo tanto, unha soa palabra. Non son carballos e non maceiras. Fixadevos neste exemplo relativo a senón. Se non corres, perderás o tren. Se eliminamos a partícula negativa, se corres, collerás o tren. Ou mesmo poderíamos seguir dicindo que se corres, perderás o tren, que moitas veces tamén pasa. Pero en ambos os dous casos, as frases son correctas, non perden o seu sentido. Cando utilizamos a conxunción, non é meu pai, senón meu tío, non podemos facer isto mesmo. Se eliminamos ese non, a frase perde todo o seu sentido. Non é meu pai, se meu tío. Polo tanto, eu confío que con este pequeno truco, cando vos atopedes na situación de ter que utilizalas, saibades xa facelo de xeito correcto. E aínda que é un truco moi simple que se cadra non xustificaba a grabación dun vídeo, espero que resolva unha dúbida que ás veces é moi habitual. Aproveito tamén para agradecervos o seguimento da canle e sobre todo as vosas aportacións e os vosos comentarios que me están axudando moito. Graciñas.